marca de turismo das Terras do Bolo. Esta marca foi creada aquí por Vero, que teñe que ao meu lado. Está dentro do proxecto que finaliza ahora con esta presentación, que foi o proxecto que presentamos no 2023 no Ministerio de Reto Demográfico, onde nos concederon unha axuda para dinamizar aquí o noso concello. E nela, a parte de máis cousas, un era crear esta marca, e agora, xa co novo proxecto que presentamos o ano pasado, no 2024, que nos concederon agora, xa é para desenvolver esta marca con produtos nosos de aquí do concello, onde o que queremos é darlle vida, sobre todo aos nosos recursos, que como